señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato. Son as 6:30 da tarde digo que xa comezou a cociña en directo na Televisión de Galicia, que xa non sei nin o que digo. Chegou a hora da cociña en directo, como todas as tardes, estamos cociñando aquí na Televisión de Galicia para todos e todas vos, e sempre dicimos que as receitas están no noso Instagram. Podedes seguirnos aí en @avoltascoprato, que bonito que dese son, @avoltascoprato, pero os cociñeiros, como a sempre, e a ver se os digo ben, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merchi, un aplauso para eles. Que tal? Como estamos? Moi ben. Acabo de atorar, verdad? Non sei que me... Sí, foi un pouco así, é verdad, foi un pouco así. Hai xente na casa que agora está dicindo, hoxe é mércores. Os mércores ten que estar Begoña. E Begoña non está. Por que non está Begoña? Begoña está enfermiña. Está pachucha, Begoña. Pediume que se podía vir hoxe, que ela está na camiña. O sea, que está mala, pero dixo que vaya Merchi. O sea, que traballa ela. Bueno, pues mandámoslle un bico maravilloso a nosa queridísima Begoña, que está na camiña metida. Un aplauso tamén para ela. Un aplauso para ela, por favor. Que está na camiña pasando mal, ou ben, a mellor está vendo algo na camiña, está maravillosamente encantada. Bueno, eu creo que chegou o momento de saber que é o que cociñamos hoxe. Imos ver que nos trae Milagros de Monterroso. Hola, son Milagros de Monterroso. Vamos a dar unha receta das almejas á marinera, que fai moitos anos que a aprendín. Primeiro, poñemos as almejas en agua con sal. Logo, abrímolas ao vapor. Preparamos a salsa. Con quilo de almejas, media cebola, unha cucharadinha de sopera de fariña, unha rama de perixil, unha cucharadita de pimentón dulce, un vaso de viño albariño, un pouco de aceite e trituramos todo coa batidora. Botamos todo nunha pota a pocharse un pouquiño. Logo, botámola por encima das almejas e poñémola 10 minutos a fuego lento. A min salenme moi ben, espero que a vos tamén que vos salan ben. Ai, Milagros, como nos gustan... As ameixas en Galicia. Verdad, encántanos en Galicia as ameixas a mariñeira, eu creo que tamén outro clasicazo. Plato tradicional. É un prato tradicional, é un prato moi tamén destas datas, porque no Nadal Claro. sí que se come moita ameixa a mariñeira, incluso tamén nas bodas había unha época na que se levaba moito. A ver, Merchi, xa que estás ti hoxe aquí, Merchi Rodal, que vas facer ti cas túas ameixas? Pois eu vou facer ameixas, pero como nestas datas hai moitos excesos, voulle poñer un pouquiño de verduras tamén. Entón voulle poñer unhas alcachofas. Unha que? Alcachofas. Unha que? Unha alcachofa para Unha non, ameixas? un par delas. Para as ameixas? Sí. Perfecto. Xa verás, un plato estupendo para facer en noite vella. Pero que che pasou na cabeza? Pois que intentar comer sano, comer ben e comer verduriña. Alcachofas en noite vella. Claro, en primeiro plato, aí algo diferente, Ten que haber distinto, moi xente rico. para todo. Ten que haber xente para todo. Neste caso, Merchi vai nos sorprender cas súas ameixas e alcachofas. Xulio Bodronca Mato. Pois eu... Pois eu vou facer unhas ameixas. Necesitas auga? No, Estás ben? Vale, teño. vale, perfecto. Vas facer unhas ameixas? Unhas ameixas e vou acompañar con un poquinho de pasta fresca. Vou facer unha salsiña con algas, así un poquinho diferente, que vai ter un toque aí moi marino e moi divertido. Vos o de facer receitas galegas xa pa mañá. As algas son galegas. As algas, sí. A pasta tamén, ó. A ameixa é galega. A pasta é de carril, como as ameixas. A pasta é Sí. fresca. Frescas. Bueno, señores, chegou o momento de cociñar unha voltas co prato, así que, veña, adiante, marchamos con Merchi, veña. Ben, vou limpiar as alcachofas. Vas limpar as alcachofas. Importante poñer guantes porque manchan un montón. Pois mira, é guai que digas o de limpar as alcachofas porque eu creo que non teño ni idea de como se limpa. Non. Creo que nunca limpei unha alcachofa. Claro, moita xente teñen bastante desperdicio, entón como que dá un pouco de pena, pero pódese facer aproveitar para facer un caldo, por exemplo. Con iso? Sí, por exemplo, o caldo este de peixe, pois en vez de allo porro, pois botarlle tamén unhas folliñas de alcachofa. Vale? Aprendo moitísimo contigo, E mira, sacamos así as follas máis verdes e cortamos un pouco do cano e o outro o vamos como pelando. Mima, eu creo que isto sí que é bo para preguntarlle á xente da casa. Por favor, os que estades na casa, chamade ao Voltas co Prato, porque non sei se vos aproveitades ou non a alcachofa.
é algo bastante curioso. Os restos da alcachofa, máis ben, porque non sei se sodes máis de facelo caldo ou non co que está aí, cos desperdicios que ten aí Merchi. Tedes aí o teléfono 664-483-419, por favor, chamade ao Voltas co Prato e recordade que, como todos os días da semana, tamén durante o Nadal, repartimos cartos aquí, venga, cartos para todos, 50 euros dunha vez, 50 de outro, moi atentos e atentas ao Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Mira, quitamos tamén a puntiña e agora empezan a oxidar súper rápido. Entón temos aí un bol con auga e limón. Dunha alcachofa así, Sí, que doulle... aproveis. Mira, metemos aquí máis. e tapamos un pouquiño para que non oxiden. Se non están en contacto co aire, non oxidan. Entón tapamos aí un pouquiño e limpiamos a outra. Por que poso o limón? Entendo que o limón tamén fai que non oxide. Claro, o limón é o que fai tamén que non oxide. Vale. Entón, non poden estar en contacto co aire, importante. Por eso levan esa servilleta por aí por riba de papel. Ameixes con alcachofa. Claro, como vivín con unha valenciana durante moitos anos, pois alcachofas. E tiveches que facer caso. Eles comen moita alcachofa. Tiveches que facer caso, non? No, bueno, a verdade é que a pinta é boa. O aspecto de primeiro é bo, imos ver como vai quedando no Voltas co Prato, e agora imos con Xulio Boza Caramelada Mato. Que tal? Ti fai leña do árbore caído, eh? Ainda non caíches, só que ainda falas. Sí, bueno, un pouco. Mira, eu o primeiro que fixen foi, bueno, teño aquí o allo dobrando, voulle botar a ceboliña para que vaya pochando tamén, explico o primeiro que fixen. Vas sofritir, non? Un pouco. Eso é. Vale. O primeiro que fixen foi poñer a hidratar o alga, que neste caso é unha alga codium. A famosa alga... A famosa alga con sabor a percebe. Con sabor a percebe. Que, como ves, ben deshidratada, que é unha maneira moi práctica de comprala, porque aguanta moitísimo tempo. E como ves aquí, xa está empezando a hidratar e a recuperar o seu color verde. Mira este color e mira outro. Sabes que pasa? Mira, eu estou moi ca túa receita, quero dicir, porque a pasta coa ameixa vai moi ben. É algo moi habitual, sobre todo vas a un italiano, moitas veces teñen pasta con ameixa. Pasta vongole, a pasta vongole. Aí está, vongole e tal. Pero de meterlle as algas, ao mellor, hai moita xente que te ten respecto, non? Pero non, respeto non se pode ter a nada. Perdón, O sea, ni faltarlle tampouco. Tampouco. Ni faltarlle respeto tampouco. Excepto si eres ti. Pero no, tampouco. Pero hai que atreverse a probar as cousas novas, joa. Isto é unha verdura que está no mar. Isto é unha verdura que está na terra, por que non poden ir xuntas? Vale, non, eu estou facendo de abogado... Claro, de abogado diario, quero dicir, a xente do altofalante de Galicia. A xente, é verdad, non te rías que é verdad. Non vou facer eu. No, ti ahora mismo non eres un altofalante destos vellos que soaban mal, sabes? Sí. Bueno, vamos chamar a convidada do día de hoxe para que nos conte como está vendo isto. Que pase, por favor, Milagros de Monterroso. Un aplauso para ela. Hola, Milagros. Hola. Hola, Milagros. ¿Qué tal? Arrímate por aquí, para adelante. ¿Qué tal? Bien. ¿Cómo estás? Bien. ¿Estás ben? Sí. Sí, así que és de Monterroso, eh? Sí. Boa terra. Boa terra, sí. De frío, de moito frío. De frío. Algas ali non. Sí. No, algas ali non. No, algas non hai. Algas hai nas en Cambados. En Cambados, sí. Ali tedes o feirón, a Feira de Santos, que eso... Es así. Eso é grande, eh? Este ano, madre mía. Ali hai moita xente. Vamos ver o que está facendo Xulio. Vai facer ameixas. Estou facendo un sofritiño de base. Ai, tamén están boas. Unha pasta con ameixas e con un toquiño de alga, con pouquiña alga, porque ten bastante sabor. Teño aquí hidratando. Que son algas, Ten unha deshidratada que, mira, leva un par de minutiños, con que este 5 ou 6 minutos na auga, xa nos vai servir para cocinar. Xa absorbe moito, non? Xa nos vai servir para cociñar. É verdad. Que? E agora vou botar un poquinho de tomate. No, bien. Nunca probaste alga codium? No, eu as algas, mire que unha vez tamén fixen así pasta con algas, pero no mesmo... Empezas ben, Xulio. Empezas moi ben. Esa é unha oportunidade, xa verás como te sorprende, eh? A ver, esa alga é moi famosa porque é alga que sabe perceber. Claro, pero eran outras doutra... Claro, era como a leituga de mar, non? Sí, unha cousa parecida. Esa tampouco me encanta, eh? Pero esa ten boa pinta, sí. Pero esta está moi boa. E aparte vamos a botar un poquinho só para que teña un toque. Sí. Vamos a dar un toquiño, ahora vamos a botar aquí. Claro, é que as algas pasa un pouco como que as berzas, non son todas iguais. Non todas as berzas son iguais, non é igual un repolo que claro, entón... Hai nas rizas, hai mira, a leituga riza, lisa, tamén, pois as algas igual. Hai de todas as razas, sí. Hai que dar unha oportunidade tamén. Sí. Moi ben. Eu recomendo a xente que se anime a probalas, porque, oi... Sí, aí está. É algo diferente, que é unha riqueza que temos en Galicia, ademais. Certamente, é que non estaba tan explotada, non? Ata últimamente que sí que se está cociñando moito con ela. Xulio está facendo pasta con algas, pero imos ver que está facendo Merchi. Vente conmigo, Milagros. Vamos aquí.
Estou facendo, por un lado, un sofritiño para as ameixas. Contalle que tes aquí. Aí estamos cocendo alcachofas con unhas gotiñas de limón e que vai a ser o acompañamento das ameixas. Sí, sí. Milagros puxolle boa cara ás alcachofas. Sí, porque... As alcachofas son moi ricas. Xa traballei nelas. Xa traballei nelas. E gustanche? Sí, sí. E o de mesturar alcachofas con ameixas, como ves? Bueno, pues pode estar bon, igual. Claro. Pode estar ben. Claro, eso todo é experimentar. Certamente. Estame sorprendendo un pouco que tes aí tapadas as alcachofas. Sí, para que non oxide. Incluso cocendos, o sea, que vale igual. Vai aí, sí. No momento que entran en contacto co aire, cando empezan a oxidar. Como queremos que estean bonitiñas, o poñemos así. Vale. Pásalle como a mazá, non? Que se oxida rapidiño e empeza a coller ese cor marrón. Podería ser cocelas enteiras. Tardarían máis tempo. Aquí non temos moito tempo. Claro. Pero quixeramos cocelas enteiras, media oriña, ahora sí van a estar 15 minutos. Se tivéramos tempo de cocelas media hora, botaríamolas enteiras e despois limpiaríamos despois de cocidas. Milagros, ti sabías que... Pero enteiras son debellen moito tempo para cocer. Ti sabías que ela aproveita para facer caldos de verduras cos restos da alcachofa? Un caldiño de peixe, por exemplo, un caldo de polo. Hai que cocer, teñen que cocer moito. Claro. Bueno, temos a Milagros que eu creo que, polo que vin na súa cara, pode mellor cara a Merchi que a Xulio. No. Como que non? Eu non vin eso. Eu vin eso. Eu non. Eu aquí, toda Galicia, eu como xuiz de Galicia, No. vin que lle poñer mellor cara ás alcachofas dela que ás algas de Xulio. Que flipado eres. No, pero a alga tampouco non é. Bueno, non pasa nada, tens que ir dando unha volta a ver cal crees que vai gañar e despois comentámoslo, vale? Pareceche ben? Sí. Pois vou-te mandar ali á zona de sufridores a sentarte naquela cadeira. Un aplauso para Milagros de Monterroso que está connosco. No voltas co prato. Ai. Sei como están os dous cociñeiros, Xulio. Vas ben? Sí, moi ben. Sí. Necesitas algo máis? Estás marchando todo? Nada máis. Sí. Estou aquí a tope. E a nosa querida Merchi que vayan avanzando Todo tamén os marchando. sofritos, non? Vale, pois mentras vos os dous marchades cos sofritos eu voulle contar 4 cousillas a Galicia sobre a ameixa porque xa tocaba cociñar un marisco e aquí estamos. Ás voltas coas ameixas, ni máis ni menos, veneradas por case todos, colleitanse a pé nas nosas praias durante a baixa mar e tamén dende embarcacións ou cos rastros ou cos raños, que iso din que é un traballo moi sacrificado. Dali van as depuradoras, lonxas e acaban no mercado. E claro, o prezo deste bivalvo é cousa fina. Non é o mesmo mercar babosa que cadeliñas rubias ou finas, que son unha delicatessen para consumir en cru. En fin, son datas especiais e faremos un esforzo, porque xa todos andamos pensando nas receitas deste fin de ano e pode ser unha boa opción. Unha simple mariñeira é moi rápida e sempre resulta deliciosa, pero pódese complicar con algo máis, xusto como fai hoxe Merchi. Así, tamén estiramos o prazer destas salsas que tanto nos gustan para mollar pan ou comer a culleradas. E si, acompañadas de pasta tamén son unha fantasía. Tomade nota das receitas e xa me contaredes no 2023 porque seguro que repetides todos e todas e facedes máis ameixas como hoxe no A Voltas co Prato. Xulio, incluso con pasta. Incluso con pasta. Incluso con pasta. Incluso con arroz. Incluso con arroz tamén. Claro, isto mismo que estamos facendo, podemos botar aí un poquinho de arroz cocido que nos sobrara ou que fora. Gústame, vexo que tes xa o sofrito Teño o sofrito xa... con un aspecto espectacular. Mira, aquí teño a cebola, o allo, o aceite e un tomatiño. Perfecto. E agora vamos a botar As código. as algas código que xa están hidratadas. Boa, están hidratadísimas, Claro, están. Xa se desfán. Ves como están xa... Ves, unha pouquiña só para darlle un toque. Boa. E aquí por outro lado, xa que é pasta, a mí gustaría moito acompañarla con un pouquiño de tomate seco en aceite de oliva, que eso venden en todos os... Supers, non? En todos os Porque supermercados, telo. eso é. Ah, Vale, e vámoslo poñer, vámoslo deixar que poche un pouquiño máis, un pouquiño de viño blanco. Se aí botei antes un pouco para axudar a pochar. E agora un pouco Vamos máis. a botar un pouquiño máis. Vámoslo deixar que reduza e un pouquiño de auga tamén. Gústame a receita de Xulio, sí. Porque a máis a recende, non sei por que petén, a recende algunha salsa italiana. Claro, porque é unha salsa italiana, é unha, como se chama, unha matriciana, en Unha realidad. matriciana. Entón, mira, Unha matriciana. en vez de facer pasta cocida, ahora estáse poñendo de moda nos supermercados esta pasta xa cocida de lasaña. Hai en todos os supermercados, é unha pasta fresca que xa está cocida. Entón, simplemente lle vamos dar a cocción final no tempo de abrir as ameixas. As ameixas. E vámola cortar dunha forma diferente
para que non nos parezcan os macarróns clásicos ou uns Espera, espaguetis. vamos a ver. Ti vas ao supermercado Sí, e tes este produto. e no supermercado tes isto. Tes isto. Sí, ¿Ah, sí? Así, tal cual. Que maravilla, non? Sí, sí, sí. Mira, vamos a coller, por ejemplo, 3. Vale, Estes. collemos as tres, Esas esas tres. descartámolas. Estas descartámolas. Entón, con estas tres vamos a facer, que vas a facer? Mira, vamos a hacer unha especie de papardel, que é un tallarín anchote, pero que despois queda moi bonito a hora de... Gústame, Ahora sí, gústame mira, cortámolo. Dios. Super tallarín, Claro, é así anchote, super tallarín. pero queda moi... Claro, viste moitísimo no plato despois. Claro, entón ti, por exemplo, Ves, vas ao super e vai ser podes unha facer... cousa Aí así, está, mira que ves? chulo. Que se vexa aí, que se vexa, mira. Claro, Mira ves? pa aí que tira, Mira que tallarín. Vai quedar moi... Sí, non ves que estou afónico. Non ves que estou afónico, que non se pode Ya pegar vemos que tallarín. a un enfermo. Bueno, Que a comida non se xoga, cañotas. Non che din con el. Non dixemos de ter e respeto. Non che din con el. Non te enfades, non che din No, con a mí non, a comida. No, a comida está... A mí xa sei que non me respeta. A comida está feliz porque a estás tocando ti. Home, Non te claro. preocupes. Hombre, eu estou Non te mimando, preocupes. Dala mimando. Entón, eso está guai porque o podes facer a forma que ti queiras. Eso Non? é. Incluso para facer cos nenos, cos cativos da casa, pues está guai porque lle dis toma, vanme facendo aí o espagueti como queiras, ou o tallarín, Claro, ou o no, que sexa. ou con isto, se queres facer calquera outra cousa que non sea con ameixas, utilízale, faz un canelón, Amigo. ou faz... As placas da lasaña, ou que No, sexa. pero este está cocido, isto podería comer así. Sí. Entón, simplemente vámonos quentar. Gústame, pois vamos ver como vai Merchi mentras tanto. Mira, salsiña. Hola, Merchi. Hola, que tal? Que tal? Onde están as túas alcachofas? Están aí, escoando un pouquiño, As porque xa alcachofas coceron 15 minutiños. A ver, Están aí. Mira que alcachofas, Galicia. Mira pa aí. Mira, ahora sí que te... Vamos, é que ahora sí que as comía metías na boca así. No, mira, abocados. vamos a poñelas nunha tixola un pouquiño, vamos a darlles un pouquiño de paso pola tixola que van a quedar Vale. máis ricas todavía. Eso é o sofrito que fixestes, Este é o sofrito, que despois, mentre estabas con Xulio, Xullo, xuño ou agosto, da igual, como ti queiras. Que difícil é o humor, levaba cañotas. Ai, os Dios. pementos vermello, o verde, Vale. a cebola e o allo, despois botei un pouquiño de viño, tamén un pouco de caldo de peixe, e espesei un pouquiño de maicena desleída nesa auga das alcachofas. Vale, perfecto. Ahora vou pasalo toda pola batedora e Está vou bastante volvela. espesiño, ademais, así, Sí. espesouche bastante. Moi ben. Vou a poñelo na batedora, despois volve outra vez a tixola e xa boto as ameixas. Pois creo que chegou o momento Ameixa de babosa. xogar por 50 euros. Ah, vale. Veña, que che parece? Ben, Espera, moi ben. aténdeme, levántate, mira. Vamos alá, Galicia, por 50 euros. Quen cociña as súas ameixas con alcachofas? E ti es? Merchi Rodal. Moi ben, 50 euros en xogo. Podedes comezar a chamar ou a voltas co prato, tedes aí o teléfono. Quen cociña as súas ameixas con alcachofas? Merchi Rodal. Vamos con Xulio. Hola, Xulio. Xullo. Que tal? Moi ben. Estou tragando porque estaba probando, eh? Estás probando? Sí. Mira, probei, para mí está perfecto. Queres probar? Sí, por favor. Que é un sofrito moi de fin de ano este, Claro, Verdad? no, ten un sofrito moi do que queiramos, porque Bueno, home. sirvenos de base para calquera Estamos cousa. facendo receitas para darlle ideas á xente para fin de ano. Que sí, pero despois ven o día 1. Tamén. Hai que ter algo feito. O día 1, o 5, Claro, o mira. 6, comida de reis, pam. Mira, aquí Ameixas por outro con lado, pasta. que non te expliquei, teño un poquinho de perexil picado para rematar, Ah, moi bo. que lle piquei tamén unha folliña de alfábega no medio, para daría ese toquiño italiano que estábamos falando. O sea, que é unha pasta pues, que nos rememora un poquinho tamén aquel. Está boísimo isto, Xulio. Vale, mira, eso está. Entón, botamos as ameixas, Vale. e a vez que as ameixas, para A que vez, vexas que é o aí tempo de vamos. abrir as Moi ben, ameixas. a vez os dous aí, botando a meixas os dous a vez. Bueno, receita fácil, receita sinxela, Galicia, por favor. Faced estas cousas. Xa está chamando a xente porque é unha receita maravillosa de facer. A ver con quen falamos. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Marita. Marité. Hola. És Marité ou Marita? Son Marité. Marité. Marité da Capela. Que tal? Como estás? Estaba moi ben véndote aí, pero estabas moi guapo. Sí, estabas moito máis guapo o miércoles, eh? Sí, tes razón. Tes razón. Agora non valgo para ver. Non valgo para ver agora, verdad? Sí, vale, está ben. Ah, bueno. Vale, Bueno, vale, digo eu. vale. Bueno, ela digo porque creo que o mércoles estiveches aquí, non? Sí, Ah, amiga, ves, claro. No, é que claro, estaba sin maquillar. Estaba sin maquillar, Marité, eu estou moitísimo máis guapo sin maquillar. no, és guapo sempre, oh. Bueno, vale, És gracias, guapo Marité, sempre. gracias, Marité. Bueno, quen crees que vai gañar hoxe?
Pois non sei, os dous parecen ricos, Mira, eu vouche dicir unha cousa. Non sei como estarán as alcachofas de Merchi, porque é algo novo que nunca probei. Pero a pasta con ameixas está moi boa, Moi boa. Increíble, Increíble, Increíble que, mira que pintaza ten, mira pa aí. ten moi boa pinta, moi boa pinta. Claro que sí. E mira as alcachofas que está facendo Merchi. Mira. Vamos a botarlle un pouquiño de sal e un pouco de pimenta. Que maravilla. Bueno, supoño que queres ganar cartiños, non, Marité? Home, Pois veña, por 50 euros vouche fazer a pregunta de concurso coa culler na man. a ver, Quen cociña as súas ameixas con alcachofas? Merchi. Merchi, moi ben. 50 euros que marchan para a capela, oiche, Marité. Pasa moi boas festas. Moi ben. Disfruta da familia e que sexa unha boa entrada no 2023. É un saludito para Begoña, que está a pachucha. Está pachucha, un saúdo para Begoña, claro. Pero a ver, está ben, non penses ti que vai morrer ni nada polo estilo, Vale, é que... Para vosotros tamén, que son moi agradables. Dixéchelo como... Veña, un bico enorme. Gracias. Chao. Chao, Marité, chao. Ai, Merchi. Está ben, non, Begoña? Sí, está un pouco pachucha, pero nada máis. Igual está máis na cama por vicio que outra cousa, non? Ou non? Non, está pachuchiña. Tiña a voz peor todavía que Xulio. Peor? Dudo. Pasa que eu son moi sufrido. Que difícil. A ver, como vamos? Veña. Mira, temos as ameixas que están empezando a abrir e temos as alcachofas que están collendo un pouquiño de cor, vale? Douradiña, por un lado, por outro. E xa está, rematamos. Con isto rematamos, A salsa quedouche superchula. Mira como abre... Despois de triturala. Quedou superchula. Porque espesou, e parecen como sopas, non? É unha cousa así... Claro, ten un pouquiño de maicena que espesa un pouquiño, o bater tamén axuda. E despois isto para sopear, para facer unhas sopiñas aí. Para andar aí molla, que ben, Non sei que opinará o público das receitas. Mira como van abrindo, Van abrindo as túas xa, Xulio. Sí, están aí. Van abrindo, Xulio. Están en eso, E a sí. pasta, ben ou non? A pasta está perfecta, mira. Sí. Mira. Ai, que ben cheira. Mira, voulle preguntar a Milagros porque non aguanto aquí, con vos, non aguanto. Vamos alá, vamos con Milagros, veña. Vamos parar por aquí. Milagros. ¿Qué? Que tal, como estás? Bien. Hola a todos e a todas, Hola, buenas. A ver, Milagros, contame, porque estou impaciente por saber o que queres dicir ti sobre as receitas. A ver, contame. Penso que están as dúas ben. Ti crees? Sí. A ver, así, cheiran ben desde aquí, Sí, non? A receten así un pouquiño. Se igual ben, sabe ben. Ti crees? Sí. Bueno, eso depende, porque mira, por exemplo, a min a gasolina cheírame ben. No, a mí Pero- non me gusta o cheiro da gasolina. Saber non sei se sabe moi ben, No, Non sei, no, pero bueno, eso tanto un como outro. Ti queres que ben? Sí. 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 Bueno, antes contabas que eras moito máis de alcachofa. Que No, dale. a ver, así, eu prefiero comer un alcachofo que as algas, sabe Pois ben. escoita, eu estaba mirando pos tallarins que está facendo No, Xulia. seguro que... No, sí, Tiñen bo claro. aspecto, Sí, porque eso tamén leva moi pouquiña cousa. Claro, Entón, é para claro. darlle o toque así a mar. Claro. O toque a mar, ves? Peor é cando botan moita... Se vai moi cargado. Sí. Sí. Bueno, damoslle un aplauso á nosa convidada de hoxe, que está maravillosa, igual que todo o público da Voltas co Prato. Un aplauso para vos. Veña, vamos con Xulio. Ai, Xulio. Mira, estaba pensando que veño aquí Vaya, contigo. por Dios. A veces penso. Estaba pensando, xa que estou aquí contigo, podemos facer a pregunta de concurso. Sí. Sí? Parece ben? Sí, pero non sei, Pero non sei, eu. Ah, O sea, vale. tela aí escrita. Ah, sí que sei. Sábela? Sí. Veña, va, día. Quen lle puxo algas ao seu plato de ameixas? Quen llas puxo? Ti, non? Eu quen son? Xulio, non? Xulio que? Xulio Mato, 50 euros en xogo, chamade xa a Voltas co Prato. Quen lle puxo algas ao seu prato de ameixas? Tedes aí o teléfono do programa, por favor. Chamade, vos, queridos, tedes que empratar. Empatamos, non? Non hai máis. Moi ben. Ai, mi má. Ten unha pinta, Ai, mi má, Ves? Mira. Sabes mira, que pasa? A min tesme mira, moi pasta gañado fresca. porque me encanta a pasta. Pasta fresca. É que a pasta é moi universal, por eso triunfa, Ai, mi ves? má. Pero mira como o campo que che decía, Sí. Podemos Está moi dar- guai porque despois podes decorar un plato como queires con eses sí. cortes que lle fixeches, non? Pues, Mira, pamba. ves? Mira, Como te vas poñer milagros? Como te Esto vas poñer? sirve para un día de festa ou para un día normal, porque as ameixas, así que, como falache ti ben por unha vez,
Por unha vez. É un produto que non é barato, Claro. pero o resto das salsas e as ameixas sírvenos tamén para calquer outro día. Sí que está ben. Claro. Vale, pois vamos chamar a Milagros que se levante, que camiñe cara a nós. Por favor, Milagros de Monterroso, levántate. Ven aquí porque chegou o momento de probar. E fíxate, vente comigo, fíxate as alcachofas que fixo Merche. Sí. Mira pa aí. Sí. As alcachofas ca salsiña Claro. das ameixas. Está moi ben. Que? Ponte aí, anda, ponte Aí aquí, ponemos. vente comigo. Ponte aquí, por favor, Milagros. A ver, Milagros, hoxe vale ter complicado. Sí. Vale ter difícil porque as dúas receitas, a verdad, é que teñen... son pa caer de cu. Sí. Son pa caer... No, no. Son pa caer de cu as dúas receitas. Sí. Son espectaculares as dúas. Ben, a ver. Vai probando, Milagros, veña. Para unha ou para outra facía falta un cacho de pan, eh? Sí, sí, aquí sí. Estas eran de pan. Non hai un pouquiño de pan de cea, eu que sei, O de Silleda. o de Silledo, o de Arzúa, de calquera sitio, porque a verdade é que o pan aquí dá cando compres, así que vamos a ver quen está e quen quere gañar 50 euriños. Pilar, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? De onde eres, Pilar? De Lugo. Ai, de Lugo, da cidade da muralla. Bueno, eu son medio de Lugo, así que encántame Lugo. Fai moito frío por aí. Meu pai é de meu pai, naceu en Lugo. Sí, pero ti es de todos Meus os lados. avós son... Non vos equivoquedes. Todo está preto de Arzúa, para min. Todo está ao lado de Arzúa. Incluso Lugo, ahora cada 54, está ao lado de Arzúa. Claro, claro, claro. Claro. Sí, A un momento. ver, Pilar, veña, por 50 euriños, que supoño que é o que queres. Quen lle puxo algas ao seu prato de ameixas? Xuno Mato. 50 euros, que marchan Gracias. para a cidade da muralla. Venga, feliz ano. Pilar, feliz ano, felices festas, disfruta da familia, boa entrada no 2023 e, por último, ven un día ao programa. A ver, así me animo algún día. Tens que vir un día, home, vente cando queres, nos encantados de recibirte, vale? Vale, gracias. Veña, un bico enorme. Chao, Vale, chao. hasta luego. Chao, chao. Chao, Pilar. Estou un pouco nerviosa. Tanto de rúas. Estou un pouco nerviosa. A ti xa, ela xa nin lle pregunta, é igual, veña, ala, veña. Bueno, 2 pratazos de ameixas. Unha con pasta, ben. outro con alcachofas. Espera, Isto non é eso. Milagros, isto ten unha ceremonia. Teño que dicirlo e despois xa a ti pa diante, vale? Vale, 2 pratazos no día de hoxe, pero Milagros de Monterroso ten que escoller un. Así que, Milagros, agora vai o teu veredicto. Quen gaña a O volta da aos Merche. Merchi! Ni me deixou falar. Bueno, que quede claro que estaban os dous ben. Estamos dous bus. Sí, sí, pero quedaste co de Merchi, non? Bueno, nós encantados de que estiveres aquí, Milagros. Vale. Mira, pasando de min. Milagros, que quede claro. Ala, veña, 2 bicos. Que che gustou, non? Pasáchelo ben? Sí, están os dous moi bus. Por nós encantados de que estiveres máis por aquí. Vale. Vale. Pasa feliz 23, vale? Igualmente. Veña, señoras, señores, Ala. nós marchamos. Quedan agora coa hora galega, coa actualidade. Chao. Eu quedo aquí. O meu, vale. Veña, chao.